e na segunda hora estarán connosco Pede Boi. Vannos presentar o seu novo traballo discográfico que titularon xenéricamente Somos Nós. Ademais, sortearemos 5 exemplares dese novo disco de Pede Boi. Así que damos xa o teléfono para que vos poidades ir apuntando e participar no sorteo deses 5 exemplares. 981 27 51 51. Repito, 981 27 51 51. O teléfono de costume, hoxe, para participar nese sorteo de 5 exemplares do novo disco de Pede Boi. Se ven amor que me eleva, miña nai quedo perdida. Se ven amor que me eleva, miña nai quedo perdida. Pois aí está o son de Pede Boi, hoxe convidados en Lumen a Palleira, en Radio Galega Música, na nosa segunda hora de programa, e ademais traerán 5 exemplares deste fantástico Somos Nós, ese novo disco que nos presentarán na segunda hora. 5 exemplares para sortear entre todas as chamadas recibidas no 981 27 51 51. Repito, 9...
Pois aquí continuamos xa nesta segunda hora, son as 5 e xa van ser 8 minutos da tarde. Continuamos en Lume na Palleira, en Radio Galega Música, e por fin temos por aquí xa a xente de Pé de Boi que co edificio deron facilmente, pero despois o problema foi subir. Eu estaba pensando, estarán escalando, pois se veñen escalando mellor non chegan. Compañeiros, compañeira, moi boa tarde. Boa tarde, Emilio. Boa tarde. Benvidos e benvida a Lume na Palleira. Grazas en nome da audiencia por estes 5 exemplares deste gran traballo discográfico Somos Nós, que agora imos presentar. Se sabedes, sortearemos despois eses 5 exemplares entre todas as chamadas recibidas no 981 27 51 51. Repito, 981 27 51 51. Pero agora imos camiño a Monzo con Pé de Boi. Beben das augas do verde seixo, compañeros, segue a concha que te guía neste treino. Di por onde andas, eres non despeito. Ai la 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 leno, ai la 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 la. Bolsas, lixo, chapa, ponte con boviño olvidamos. Cántase de maniotas cunha cunca remediamos. O carón do lume cando nos paramos. Ai la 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 leno, ai la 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 la. Coñecémonos dun día, mañá xe para sempre esta ruta seguiría. Ai la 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 lero, ai la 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 la, ai la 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 lero, ai la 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 la. Polvo, peixe, percebes cun boviño disfrutamos, estrelas de Compostela o remate aviscamos. Mais a la fistera que non paramos, ai la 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 lero, ai la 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 la. Pois camiño a Monzo, outra das pezas incluídas por Pé de Boi neste novo traballo discográfico Somos Nós. E a ver, compañeiros, compañeira, digo eu que para comezar nos podíades facer un pequeno resumo das actividades, dos acontecementos que lle foron pasando a Pé de Boi dende a última visita ata hoxe, non? Seríades capaz de facer un pequeno... Sí, por eso dixen resumo, Non polo miúdo, a ver, un resumo así.
Do máis importante que lle pasou a Pede Boi. O máis importante, pois que nada, rematamos digamos a xira con Ano de Brétema, facendo os últimos concertiños, xa pensando con empezar con o novo proxecto. Nesa etapa xa estaba Toni na formación como acordeonista e directamente, xa así en frío, un día en casa de Toni con Filip, que son parella. Isto vas a ver, o sea, a cousa... O primeiro demais que tens que explicar é cando dis Toni, pois a xente que non nos está a ver, isto non é a tele, isto é a radio. Correcto, de repente di con Toni e a xente está pensando, Antonio. Pois non é Antonio. Ben especificado. Antoinette Hermans, para os amigos Toni. Para os amigos Toni, holandesa de nacemento, pero bueno, inglesa de crianza e galega de adopción. E galega de espírito, pero totalmente de espírito, sí. A vaca é de onde pasa, non? Exactamente. E nada, e Philip Copin, que é o zanfonista, voz, cistro e o que faga falta do grupo, pois iba a facer unha colaboración no novo disco, pero a cousa Digamos que como colaboración é amplia, é unha gran colaboración amplia, e así foi como empezamos. Un pouco máis te botan a ti. Faltou eso, foi o que faltou. E nada, pois 2 anos de camiño ali en Ponte Caldelas, no estudio de Felip, compoñendo, despois pois gravando, facendo arranxos, todo o proceso de crianza, embrionaxe do Somos Nós, e nada, e tamén con novas incorporacións xa nesa mesma etapa, no momento de un pouco de empezar o proxecto, como foron Alberto Rodríguez o baixo, dende Santiago, e despois a batería Lucas Fixel e Álvaro Trillo. Temos sorte de algún instrumento ter 2 titulares, que é unha maravilla. E agora actualmente Álvaro Trillo, que é o batería do grupo, e aquí estamos al final un tema solo del disco, aunque estuviera ya tocando con nosotros, estábamos grabando las pistas de batería, y el Lucas grabó todos los temas menos uno. Menos un? Sí. Que lle tocou outro. Tamén algo de protagonismo tiña que ter, polo menos nunha peza. Tarde. Polo menos nunha peza. Claro, pero moi bonito la colaboración. Unha cousa que tamén me gustou ver que mencionades como componente tamén do grupo o vosso técnico de son. Por suposto. Porque eu, moitas veces, os grupos non lle dan esa categoría e a mí pareceme un erro moi grave. Porque o técnico é unha peza básica, porque digamos, os grupos o principal deles é o directo, ou debería ser o directo. E no directo estás en mans do técnico. Claro, totalmente. Como non lo haga bien. Totalmente. O sea, que o técnico é o que vai decidir se subes á gloria ou se baixas aos infernos. Yo como digo siempre, cuando todo va bien, no hay técnico. Cuando todo va mal, cuando hay problemas, entonces ya se notase, claro, se habla del técnico. Y muchas veces en los directos eso es un poco frustrante. Yo he sido técnico de sonido y la verdad que es muy frustrante. Pero eso conste que pouca xente se dá conta diso, porque de repente ti se hai fallos no escenario, escoitas os pitidos cara ao escenario. E sabes que 4 nos damos a volta e miramos para o técnico. E decimos, que estás a facer? Porque eles non teñen culpa. O sea, que normalmente cando hai ese tipo de problemas e tal, a xente se tedes que pitar, a mí, tampouco vos pasedes todo o mundo pitando yo técnico, porque podedes poñer máis nervioso, pero normalmente o grupo non é o culpable, o técnico que é, vamos, yo... Manolo Dourado, dende Ponteceso, e bueno, aparte de que decir que aparte de que valoramos evidentemente, pues eso, o técnico é un máis do grupo, o sea, é do grupo un componente máis do grupo. E aparte, pois, o vínculo personal que temos con el dende fai moitísimo tempo xa traballando xuntos, casi empezamos xuntos, digamos, no momento en que se consolidou o grupo co anterior disco, casi empezamos de maneira paralela a traballar coa súa empresa de son, bueno, foi toda unha irmandade que, vamos, para nós Manolo empeza básica. Dourado. A ver, e a min gustaríame saber, Toni, Filip, e vos como chegades a Galiza?
A ver. Tamén unha larga historia. ¿Cómo acabades aquí na Fisterra? Hombre, en mi caso es sencillamente dando la vuelta de España. Entonces, dando la vuelta de España, acabas pasando por Galicia, ¿no? Y durante un año, pues di toda la vuelta, me quedé hace ya muchísimos años. Hombre, digamos, dando a volta, se empezas en Asturias, rematas en Galiza. Sí. Porque se empezas en Euskadi, te queda algo do norte, sí, pero bueno. Sí. No, pero bueno, para decir que al final dando la vuelta a España hace ya 25 años de esto. Ti chegacho ao fin da terra. Sí. Claro, esto. Sí. Y bueno, aquí me quedé porque, bueno, a través de la música, evidentemente, ¿no? Yo tocaba música irlandesa, tipo Plengsti, cosas así. Llegué a Galicia y claro, me quedé aquí porque me gustó mucho. Y después luego, pues eso, conocí a Tony en Cantabria, dando un viaje por el norte de España, porque en aquella época, pues viajaba mucho por el norte de España con la música. Y es allí donde en Cantabria conocí a Tony, donde aprendí también música bretona al final, porque yo vengo de Francia, pero no tenía ni idea del folclore en general, ¿no? Lo aprendí en España. Y todo lo que supe del folclore francés lo aprendí aquí, que es un poco curioso, pero pues, fue así. Tony sabemos, ou polo menos presupollemos, que veu para Galiza pois da man de Filip. Sí, pero ti que facías en Cantabria? Exactamente. Ti que facías en Cantabria primeiro, a ver. Claro, primero yo salí, bueno, tenía un trabajo ahí gracias a una beca. Daba clases de inglés en un año y tocaba en la calle, que es donde conocí a Filip. Entonces él decía, veníos a visitarnos un día. Vivimos en Galicia, digo, qué bonito. Fuimos al Festival de Moaña, al final acabamos... Decía, puedes vivir en mi casa si quieres. Pues perfecto, te puedes quedar. Entonces dije, vale. En plan enrollado, Felipe, non con ninguna pretensión de nada. No, que ninguén vaya a pensar mal, Era para hacerle un favor, vamos. Menudo favor. Pois aquí decidiron quedarse, aquí entran en contacto con P de Boy, o que ia a ser unha colaboración, de repente se convirte en que son pezas xa fundamentais do son do grupo, sí. Un son do grupo que, a ver, Óscar, se lle tiveramos que poñer unha etiqueta, xa ia ser complicado, É complexo, Vos cal vos parece que sería a máis idónea? Porque a mí non se me ocurriría así de saída, Eu, mira, si bueno, todos os ointes que vexan o disco ou se fan co disco, pois nós puxemos unha etiqueta que tuvemos dando voltas, Sí. porque esta está posta de fai tempo xa, porque dicimos, bueno, isto que mo llevamos chamar a criatura, non? E puxémoslle folk confusión. Realmente é un pouco eso, non? Porque evidentemente todos vimos do folk, non? E hai unhas raíces folk, e despois o resto dos componentes a nivel musical son tan variados, hai tanta mestizaxe, tan ecléctico, que, claro, é unha fusión de estilo realmente. Hai desde influencia da rumba flamenca, influencia de músicas do leste, influencia de músicas isleñas, influencia do rock, do pop, un poquito de todo realmente. Un pouco de sí, a nivel de estilos musicais é moi ecléctico, Sí, yo creo que es un poco dejar salir o sea, cuando hicimos el proyecto dejamos salir lo que teníamos cada uno dentro, ¿no? Se recogió un poco todas las ideas e influencias de cada uno. Total, bueno, yo tengo hasta influencias de los años 70, 80, o sea, que decir, y todos tenemos así un poco esa fusión dentro de nosotros. No buscamos realmente hacer esto o esto, ¿no? Teníamos el folk, que era el fondo, y después, bueno, pues, era hacer temas y crear, pues, música, ¿no? Y salió realmente ese disco, ¿no? Y que sea variada, porque a veces pasa eso, que son muchos temas un poco parecidos, entonces queríamos buscar ahí el contraste, ¿no? Que cada tema tenga su carácter. É que se o folk é a evolución da música tradicional, a actualización da música tradicional con outros instrumentos, eu penso que a proposta de P de Boy é a evolución dentro do propio folk. A evolución da evolución. Sí. Continuamos evolucionando e investigando, polo menos o que sí está claro é que facedes unha proposta original. E iso xa é o primeiro que é de agradecer. Que non ides dicindo, vamos facer por aquí e ao final acabámonos parecendo a este ou ao outro. Non, P de Boy parécese a P de Boy. Sí. E iso eu penso que xa é como poñervos unha medalla, Moitas gracias. Sí que che dou gracias. Además é un piropo o dos máis grandes que nos podías botar,
porque é algo que nos gusta, o sea, algo que nos gusta cuidar. De feito, cada disco, se un vai analizando un pouco a traxectoria, cada disco ten a súa totalmente ten a súa esencia, o sea, non ten hai unha relación evidentemente, non? Porque están aí, non, os orixes e tal, pero cada disco é un sentimento distinto, non? Un novo avatar. Y luego lo que nos gustó, que si mezclas este disco con Anna de Bretema, que lo hacemos en los directos, compaginan perfectamente. Totalmente. Que eso también dice algo, ¿no? Que realmente fue una Pero ademais o que se cosa nota natural. é que vos segue a prestar a festa. Un a pouco- festa pouco está no música. sangue. É importante, non? A festa está no sangue, e Hombre, notase, si no. notase moito Sí. no traballo, non? Tiene que... Sí. Bueno, para que dixirades a medalla, porque Óscar quedoulle así a cara, Eu non? estou un pouco, Subiu o papo como se así. di, colorado. Estás Que- a punto de levitar. Que estou aquí a punto de levitar. Porque Estamos no- a punto de levitar. No dormió mucho, me parece que venimos de tocar ayer y uff. A ver, temos que falar despois das presentacións. Onte mesmo houbo unha, a ver que tal foi a cousa, pero antes escoitamos outra peza. Veña. Primeiro lembramos os teléfonos, porque imos lembrarlle a xente que sortearemos contra o remate do programa, contra as 6 da tarde, 5 exemplares deste Somos Nós, este novo disco que nos están a presentar en Lumen a Palleira, en Radio Galega Música, Pede Boi. 981 27 51 51. Repetimos, 981 27 51 51. E que escoitamos agora? Que lle ofrecemos á audiencia? Marusiña foi na primeira hora, abriu o programa hoxe. Agora fomos camiño a Monzo. Bonita pausa. Bonita Right. pausa. Mira, eu casi levos en ringleira para baixo. Camiña non sei. Monzo, pois... Peme que sí. Veme que sí. Teme que sí? Sí, vamos a Peme que Asturias. sí. Vamos a Asturias. Vamos a Veña, Asturias. vos, Un témolo preparado. tema Puxa Asturias para os vaqueros de alzada. Despois falamos de que este é un disco, eu o día que empecé a poñer aquel EP, que eran parte destas pezas pero distintas. Efectivamente. Depois hai que falar tamén diso, porque isto naceu dun xeito, despois o neno ese, pois non sei que lle pasou, porque virou a nena ou algo polo estilo, non lle gustaba o sexo ao Metamorfosis. completo do grupo, non sei que pasaba exactamente aí, pero a cousa virou bastante, cambiaron moitas desas pezas, pero eu xa cando presentei aquelas primeiras pingas que nos diciades, dixen unha cousa que agora repito: isto é plurilingüismo e o demais son coñas. Xuntáronse mal vaqueros de la célula outro ano que pelos tiene una cabra y a fuechas 20 castaños o porque busca la centrosa y a los llanos vendimiento de la cena de chiricha y a los rechanos llegaban de todas partes ya también los asturianos hacían un formiguero con se cabía en el campo. Achicaban las de cangas, vendiendo los coches blancos. Escarrechían los guías con los pequeños del carro. Había 30 tabernas, salió un tufo de aguando. De morluza que tostaba y de faves con buscando. Los ciegos tocan y cantan, los tambores redoblando.
Pois Asturias. Pois Non, aí estaban Pé de Boi cantando tamén en asturiano neste Somos Nós. Imos ver que lle parece este novo traballo de Pé de Boi a dous dos que nos chamaron. A primeira chamada chéganos dende Neda. María, moi boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? A ver, que tal o estás a pasar agora co son de Pé de Boi? Moi ben, gustame moito ese tipo de música, así moi festeira. Pois eches a bailar xa. Casi, xa seguinte, me parece. E se te levas un para a casa máis que contenta, non? Bueno, contentísima. Pois eso simplemente con chamarnos está feito. Bueno, eso espero. Moi ben, algo máis que lles queiras preguntar? Nada, que sigan traballando así de ben. Moitas gracias. Non hai problema, non hai problema. Un bico, María. Veña, María, pois case a sorte despois no sorteo, de acordo? Vale, ata logo. Unha apertiña, e graciñas por chamarnos. Ata logo. E a seguinte chamada chéganos dende a Coruña. Suso, boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver. ¿Cómo estás? En plan de mensaje debería decir bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Amén. Comment ça va? Comment ça va? Va bien? Bicho, así que plurilingüistas estamos, É que como ainda estuve en París, entonces ainda me queda un pouco. Ai, amigo, A ver, que che parece a música de Pé de Boi? Suso. Bueno, pues a mí Pé de Boi sonábame, aunque, bueno, ter así non tiña nada dentro da miña discografía, vamos, entonces, pero, bueno, sí me sonaban algo, vamos. Sí, bueno, pues, bueno, é algo distinto, vamos, algo que me gusta así o coi, e eso, vamos. Bueno, si toca mellor. Se toca 1000 veces mellor, vamos. Claro. E, home, senón tamén se pode mercar, Tamén. Non é sí, que se sí. poida, é que se debe mercar. Sí, pero é que xa non sei de meter máis discos, tampouco tendría que salir da casa para entrar os discos, vamos, entonces... Ai, eso que hai que ter normalmente, eu no meu caso é unha muller comprensiva. Tamén teño que dicir, porque ás veces non sei se me vai sacar a min de casa ou os discos. Sí. A ti pasache algo parecido, entón, non? No, porque eu non tiña problema así en aspecto con muller nese aspecto. Bueno, pero todo o mellor te tes que botarte a ti mesmo, porque xa non te tes onde meter. Moi ben, Suso, pois ainda así, case a sorte que che toque e senón que o merques. Vale. Veña, unha pertiña. Chao. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Ben, pois lembrade 981 27 51 51 para participar no sorteo deses 5 exemplares de Somos Nós, novo traballo discográfico de Pé de Boi. E recollemos chamadas en diversos idiomas, Non hai ningún problema. Non hai problema. A ver, continuamos a falar con vosco, xa falamos de que é un disco plurilingüista, porque aquí en cantos idiomas se fala? A ver, Inglés, francés... Teña que sacar esos dediños a ver, contando casi. inglés, francés, galego, galego, asturiano, castelán, Hai un cachiño de vasco. En euskera, en euskera, vasco. Creo E hai que non un ninguno máis. hai É o un inventado. idioma inventado por nós. é o inventado, Sí, porque sí, por sí. ser eran poucos, Sí, dixeron, va, decidimos. 6 idiomas son poucos, non? Sí, no, Son poucos, home, 7 é un número máxico. Bueno, hai que 7 é un próximo- número da masia. Falta o alemán e o Faltou alemán holandés. estivemos a puntiño, E holandés Sí, tamén. sí, Vamos sí, aí, sí. Para a seguinte. Bueno, pero vos o que dixastes foi, mira, para que completemos o número 7, pois inventamos nós. Efectivamente. Inventámonos un idioma e xa está. Para Eh? Barracán. E aí aparece tamén 7 idiomas recollidos neste Somos Nós, que o título tamén merecerá unha pequena explicación, non? Porque a xente dirá Somos Nós. Pero poñédelo todo xunto. Sí. A ver, isto como é? Isto é porque dá un xogo moi interesante gráficamente. Se un ve a escrita a palabra Somos Nós todo xunta e lle damos a volta, pois sería Son Novo. No. No, son Somos, perdón. Son somos. Tedes que perdonar, pero vimos directos de un directo e a cabeza a veces pode dar así unha pequena Están aínda cos Las decibelios, están cos exactamente. decibelios aínda aí. Las neuronas... Pero eso, e despois tamén porque o que falábamos, unindo un pouco o que falabas das esencias que falamos de cada disco e tal, que bueno, que é unha nova, intentamos dar unha nova sorpresa, pero que somos nós, que somos os Pé de Boi e reivindicando aí o noso sello personal. É un berro, un berro, somos nós aí. Somos nós, aquí estamos. Aquí estamos todavía en la brecha. Son eles con esas variacións dentro da formación con respecto ao ano de Brétema e ademais con algunhas colaboracións, non? E algunhas colaboracións que hai que quitarse o pucho. Bueno, Óscar xa o fixo, quitou a gorra ao entrar. Sí, non? sí, bueno, máis que nada porque me ensinaron así o da gorra, digo. Pero, non, unhas colaboracións de luxo, bueno, evidentemente, pois xente que tiñemos unha relación personal xa de antes, pero xente que nos apetecía mogollón empezar invitar a participar no disco, e temos, por exemplo, un tema moi especial, despois paso ya a palabra a Toni, que vos comentara de
dun xeito máis cercano a historia do tema, e é un tema que gravaron Guadi Galego e Uxía Pedreira, Allenada. Temos unha colaboración cos chicos de Conversos, Luke e Boel Copín, Nuestros hijos, os fillos de Felipe e de Toni, raperos, cun tema tamén con unha fusión moi interesante, Naturezas. Eles queren que les chamemos Conversos, porque ellos dos son conversos. Sí. Y la colaboración de Juan tamén, de Odaico. Pois esas colaboracións, dende logo, son de verdade de quitar o sombreiro, conseguir ademais que Uxía e Guadi, porque hai moi boa acción, pero que se apunten, que se suban a este barco e que consigas unha data, nada que decir, vente por aquí, que temos que gravar. Pero también fue una cosa emocional, porque Uxía también conoció a nuestra amiga Lucía, que murió el año pasado. También la conocía y hicimos la letra y la música para ella. Y fue todo con moito sentimento. Pois imos escoitar ese tema, Sentimento, pero antes eu quero que me comentedes, a ver, dende aquel EP, non? Que eran 5 temas, non? 5 ou 6 temas. 6 temas, sí. Que xa era o adianto do novo disco de Pede Boi, e nos aquí por todo alto. Adianto do novo disco de Pede Boi, que dentro de nada. Ollede que dentro dun mes, mes e medio como moito, estarán xa aquí presentándonos o seu novo. Ois, choveu, choveu un pouco, choveu algo. Tamén fixo sol, fixo calor, choveu tanto que hasta lle choveu as pezas por riba, porque xa non son as mesmas no disco. Claro. Sí, están algo cambiadas. Volvimos a gravar son varias as mesmas pistas, pezas, pero digamos que algo variadas. Un pouco máis aceleradas algunas. A ver, que pasou? A mí gustame un pouco facer o símil, eso era un embrión, non? Entón empezamos a traballar, levamos uns meses traballando e xamos, bueno, hai que facer algo, porque a xente, sabes, polo Facebook tal, que, a ver, non sei que. Estes dixeron, vamos a gastar unha coña ao entonces vamos a facer unha avanzadilla, non? Unha avanzadilla. Chámalle avanzadilla, chámalle. Eu dixen, vou chamar a Emilio, porque senón mátame, evidentemente, e fixemos esa avanzadilla. A verdade é que tiñamos esa idea que o disco fora máis cercano, non? Pero tamén, por razóns de produción, decidimos por dúas cousas, basicamente. Unha, por pararnos en cousas que nos queríamos parar a nivel de composición, de arranxos, etcétera, que nos daba un poquinho de vago a facer, terminalo así a correr co traballo, que a dedicación que puxéramos nel. E outra, pois porque todo ten uns tempos, non? Entón queríamos esperar a presentar o disco nun bo momento, que aparezca o sol e a xente quere ir de festa e a brincar co disco, non? Eu, de verdade, casi os mato polo tempo que tardaron en sacar o disco, porque eu xa dicía, a min non sei se lle gastaron a coño ao público como a gastaron a min, non? Porque mandoche aí o adianto, eu xa digo, veña, adianto, tiramos aquí xa os foguetes, pasa un mes, pasa outro, pasaron uns cantos, pero agora xa non vos mato, porque pagou a pena a espera. Pagou a pena tanto pola festa como pola evolución da evolución que nos ofrecedes, como por pezas como esta, que agora sí querería que Toni nos fixera un comentario sobre Sentimento. Sentimento para nuestra amiga Lucía, que murió el día de la República, curiosamente, que era la más roja de todas, el día 14 de abril, y que nos encantó cómo lo interpretaron Uxía y Guadi, porque lo hicieron con mucho cariño y fue una gran ayuda. Pois para ela escoitamos entón este Sentimento de Pede Boi. Sentimento.
rosas, ti estarás para sempre dentro do corazón. Bailadora, lembramos o teu sorriso que tanto namora. Camiñaremos pola area mentres outros van armando vela. A senda cambia coa marea, todo é beleza se queres vela. Ai, irmã, lúcida, luz de risas, unha loita sen desdén. Para ti, corazón, as cores sentanche ben. Bailadora, lembramos o teu sorriso que todo namora. Noite do porto, saúdo, sol, esta agua non se pega. As ondas do mar sen inquietude, todo é beleza se queres vela. Ai, irmá, lucida, luz de risa. Pamela, ai amiga, onde andarás? Esta noite imos de festa, bailar o son do ritmo con compás. De sol a sol camiñaremos, logo zarpar coa marea. Esta noite imos de festa, bailar o son do ritmo e compás. Festa, bailar o son do ritmo e compás. Aquí ven alma da festa, bailar o son do ritmo e compás. Pede Boi en Lume na Palleira en Radio Galega Música, presentando este novo disco Somos Nós, do que sortearemos 5 exemplares, pois dentro de case nada, ainda estades a tempo de chamarnos e participar nese sorteo. 981 27 51 51. Repetimos, 981 27 51 51. E temos dúas novas chamadas. A ver, a primeira dende Santiago. Xavier, boa tarde. Hola, boas tardes. Boa tarde, compañeiro. A ver, que tal Pede Boi nesta nova aventura que nos ofrecen? Pois moi ben, porque eu lembrome de aquel primeiro disco de fai moito tempo. Que, bueno, aquel primeiro disco sonaba un pouco así o folk típico que se facía, ¿no? Daquela, bueno, coa súa propia personalidade. Este novo disco, bueno, pegaron aí unha evolución moi grande. E eso é de agradecer, porque penso que cada grupo ten que buscar a súa propia personalidade a medida que pasa o tempo, non? E experimentar cosas novas. Está allí subindo aínda máis aquí o papo Aftar, e a Toni e a Filipe igual. Vou acabar na playa de Riazor. Vas a dar un baño. Gracias, Xavier. No, pero mola escuchar eso, gracias, Encantados, que acabas de decir, Xavier. Pois nada, pareceme, o sea, está moi ben o disco porque, bueno, vais escoitando así moitos estilos de música, como eles ben dixeron, e tamén os invitados, bueno, as novas adquisicións tamén do grupo, que, bueno, fan aí un son bastante interesante do que, bueno, do que se pode apreciar daí do disco. Pois a ver se podes apreciar ao completo. Sí, esperamos. É dicir, un disco na casa. Perfecto, eu sí, a ver se o podo apreciar. Bueno, se non toca, mercadeino tamén, porque, bueno, hai que apoiar a toda esta xente. Eso es. Así me gusta. Sí, señor, Xavier. Algo máis que lles queras comentar?
nada, que teñades sorte agora de cara ao verán cos concertos, que toquedes aí moito, que é o que realmente mantén os grupos agora, ¿no? O tocar, e nada, un chamamento aí a misións de festas aí das parroquias, todo isto, que nada, que contraten a estes rapaces. Serás músico, ¿no? Porque creo que sabes lo que hai. Toca a gaita, sí, é gaiteiro, ¿no? Verdad. Sí. pero non sei se está pensando en profesionalizarse. Xavier, que? Hai algún plan aí de montar un grupo ou que? No, ahora no. Ahora outros aspectos así laborais, así de facendo outras cosas, outro tipo de traballos, non me dá moito tempo. Pero a gaita non a abandonarías. No, aí sigo aí coa gaita hai que seguir aí. Moi ben, sí señor, así debe ser. Moi ben, Xavier, pois moitísimas grazas por estar sempre aí e por chamarnos. Veña, unha aperta a todos, nada, que teñades moita sorte no novo traballo. Igualmente. Gracias. Gracias, Xavier. E a Hasta seguinte chamada cheganos dende Betanzos. Cristina, boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, que lles podes comentar ti a Pede Boi de como soa o seu novo disco? Bueno, eu non os conocía, pero estánme gustando moito o disco. Encantadas, en as festas de Betanzos van tocar a Liti xa de primeira. Ai, sí, bueno, sí. É unha idea, para as comisións. Sí, está moi ben. Bueno, tamén decirlles que unha vez tamén fun aí a ese edificio e tampouco era capaz de subir, Non eras capaz de subir, tamén tiñas que escalar. Moi ben, Cristina, pois a ver se hai sorte despois se te levas un dos exemplares. Vale, venga, moitas gracias. Unha apertiña. Veña, un abrazo. Ata loguiño, estades aínda a tempo, queda pouco, pero aínda estades a tempo de participar nese sorteo deses 5 discos do novo traballo de Pede Boi. 981 27 51 51. Que comentábamos que as neuronas estaban así algo descolocadas, porque onte mesmo houbo concerto de presentación. Xa levades algún? Non é o primeiro. Sí, xa levamos algún por aí. Que a ver, que tal van indo? Que tal reacciona o público a nova proposta de Pede Boi, a evolución da evolución? Que tal? Sí, como ben di Filipe, genial. É unha resposta estupenda e era algo que estábamos esperando, ansiosos, non? Chegar o momento de, bueno, de leválo ao escenario e leválo e ver a reacción, non? Do público, e a verdade é que estamos moi contentos, non? Que es la más importante, sí, que é o máis importante. Que puedes hacer todo el trabajo que quieras, pero el que tiene la última palabra sempre é o que está aí diante. Sí. Sí. A ver, e hai algo que lles sorprenda en especial, o mellor que cantedes en tantos idiomas, non sei, algo en especial que lle poda sorprender ao público, que ao rematar o mellor vos teñan comentado, oi, isto en concreto foi algo que me chamou a atención. Hai algo? Los idiomas, sí. Os idiomas, los instrumentos. O feito de que sea un disco cantado xa sorprendeu de por sí, porque os anteriores son instrumentais, e iso era algo que tamén os tres puxemos, era algo que tiñamos moitísima ganas de facer, e despois eu creo que o que máis sorprende é a proposta en sí, o cambio, non? E que se xa dun xeito positivo, non? Porque, bueno, que a xente lle guste unha cousa nova, unha aposta nova, pero que a xente lle gusta, e sobre todo que é moi festeira no directo, non? Que a xente brinca e paso genial no directo, que é o que queríamos. A ver, hai máis datas próximamente de presentación, non? Algúna así que vos lembre de... As neuronas están algo descolocadas, a xente podémolas remitir á página web de Pede Boi, que aí está toda a información, pero así, a próxima sabes cal é de memoria ou non? A próxima será o vindeiro domingo en Ribadulla, na festa da Augardente. Festaza. Pede Boi na festa da Augardente da Ulla. Caña da Ulla e música a rachar ali, Que reunión, que perigo ten iso. Case vai haber que pedir día libre o luns, en algún caso eu creo que por adiantado xa se pode ir pedindo o luns como día libre, porque festa da Aguardente da Ulla e Pede Boi é unha reunión peligrosa. E máis son de galpón, que tamén... Máis son de galpón, para acabar de rematar. Casi nada. Pero o que lle temos que comentar tamén a xente que ao mellor, eso tamén vai depender en parte dun xurado, pero tamén en parte da xente. Eu nunca, sempre o digo, non son amigo desas votacións por internet, porque iso é fraude en mayúsculas. Estamos de acordo, pero... prendas ao dicilo. Votación por internet, FRAUDE, en mayúsculas enormes, letreiro luminoso. Para min iso non serve para nada, máis que, home, se queres un pouco para
palpar a ver quen pon máis interese nun momento dado en estar. En piratear. Sí. Pero estades dentro do que son os semifinalistas, semifinalistas. Efectivamente. O sea, do cuarto certame Runas 2011 do Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira. Estades aí, entre outros moitos grupos, 3 galegos, aí está Pede Boi, e home, pois faríamos ilusión ao mellor chegar aí, non? Pois sí, porque ademais era algo que por motivos casi de fantasmagóricos en ningún dos traballos anteriores fomos capaces de enviar de concursar, porque por problemas técnicos, e isto que vou decir casi pode soar a risa, en todas as ocasións, no primeiro caso, a primeira vez, por un problema no envío postal non chegou a tempo a proposta e non a puideron aceptar cumprindo as bases, evidentemente, e na segunda volta, por un problema técnico informático, o correo non sei que historia nos fixo con un problema ca rede e chegou 20 minutos tarde. Ese día, en vez de chegar, chegou ás 8:20, nos mandáramos a mañán e tal, e bueno, o sea, unha historia que diste, bueno, a ver si desta vez... Desta vez chegou. Desta vez Sí. chegou, e aí estades. Ois, eu evidentemente non me vou decantar, non podo decantarme por ningún dos grupos. Eso, hai un xurado que vai decidir quen son os 3 que chegan a esa final, e despois será outro xurado, non sei se exactamente o mesmo ou non, o que decida quen é o gañador, pero anda que xa prestaba gañalo, non? Prestaba sobre todo Como pues, vos vivir quedaría a o corpo? experiencia. Así, gañando e dicindo, pois o ano seguinte xa no que é os días principais do festival, a ver. Home, sería todo un orgullo, non? Sí. Porque representa o festival, non? A nivel internacional, e nada, pues a ver se hai sorte, non? Animalos a que voten, que entren na páxina do festival, pestaña Runas e a votar a Pede Boi, todo o mundo. Eso, a votar a Pede Boi. Eu digo, vos escoitade a todas as propostas, votade as que vos presten. Ah, vale, é verdad. Aquí teño que ser imparcial. Eu vou ser imparcial, pero vou a tirar para casa, non? A mentiras aquí tens que aproveitar. Entendes? Pero no, o que si vou a decir que non me polo que falabas, non? Tendo en conta o que decías que pensamos exactamente o mismo, que o voto nos mandamos, por exemplo, aos amigos no Facebook e todo eso, enviamos a nova, non? Pois mira isto, vótanos aí e tal, bueno, para que a xente poida votar, pero que si voto fraudulento non, que sabes que nos voten os colegas, toda a xente que está aí e que lle guste, que nos sigue, que nos pregunta no Facebook, oye, tal. E sabes que eso é difícil, eso pode ser buscar mil maneiras de voto. Sí. Pero bueno, viuse noutras edicións, noutros concursos que se fixeron el año pasado xeito, nos pasou, e había algunhas cousas que eran increíbles, non? Decir, esta xente con cantos miles de votos, sí, 10.000 votos que xuntaron e tal, que eran cousas con estratosféricas que é imposible. El wifi, por eso dicía eu todo eso. O das mayúsculas en rótulos luminosos. Agora vou escoller unha peza. Hombre, e depois aí nos facer o sorteo, porque estamos no treito final. Ben, Pues sí. perfecto. Pero, home, como non íamos poñer os conversos? Home, este sí que é canteira. Naturezas está aí e hai que escoitala. Pede Boi.
verte da vida, vida que morre pola cobiza, o me que chega, o me que privatiza, terra mollada nas mãos deste poeta, deitome na elva na procura de tranquilidade. Natureza e beleza e poesía, fonte de soños e nai das arboredas, nai de todo aquilo que pisas e divisas, non hai dereito a romper co equilibrio da vida. Natureza, quero ter unha preza, natureza, experta sen pereza, sinto no vento a túa presenza, de musas esperanzas e borras tristezas, que non me quiten o que teño, falo da paisaxe que transforman en envase de alimento, somos milleiros os que vemos que temos que vermos un medio de cambio para este arrasante crecemento. Natureza, se morre se eu morro, natureza, sei que pides socorro, se va de seguir co conto, voto polo soliloquio, son todos protocolos, moito ollo, moito ollo. Mollo a cachola no regato meu ceo, sei besinto de que cardos, que importa o prezo do terreo, moita leria, a terra non pertence a ninguén, non hai fronteiras. Dende logo, se non escoitábamos isto, o mellor algún tiña un problema gordo a nivel familiar, A ver, para quitarnos de problemas, temos xa aquí o listado, imos decidir quen son os gañadoras deses 5 exemplares deste novo traballo de Pede Boi, do 1 ao 16. Óscar, empezas. O número 8. 8, Xesús de Boimorto. O 7. Toni. O 7, Dolores de Vilaxoán. Filip. O 4. O 4, Suso da Coruña. Óscar, tócache outro. O 2. O 2, Manuel de Santiago. E Toni, o último. O 16. O 16, Felipe de Monfero. Aí están os gañadores e gañadoras destes 5 exemplares do novo disco de Pede Boi que hoxe nos estiveron a presentar. Visitade a páxina web porque aí ides ter un montón de información, incluso hai un concurso literario o que podedes ter acceso a través desa páxina web. O enderezo, Óscar? Pedeboi, www.pedeboi.es. Aí tedes toda a información sobre este grupo, moitísimos contidos e tamén a información dos concertos, que os seguintes tiñamos 2 aí máis. E Festa do Gardente o domingo, día 15, o 28 imonos a Ourense, no Teatro Café Teatro Xasteira, e o día 3 no Clavi, esos máis cercanos, o 3 de xuño. Ben, e agora en antena, en directo, eu teño que dicir unha cousa. Teño un trato cun dos componentes de Pede Boi, creo que é extensivo a todos os demais. 15 anos cumpre Lume na Palleira e un deses directos vai ser grabado para emitir neste programa para a audiencia de Lume na Palleira en Radio Galega Música. Un deses directos de presentación de Pede Boi será grabado para que o gocedes todos os que non vos poidades a chegar como festexo, non? Dos 15 anos de Lume na Palleira, Pede Boi. Un placer. Súmase e vos van a ofrecer un dos seus directos. En canto o teñamos, xa vos anunciaremos que día imos emitir ese directo de Pede Boi de presentación de Somos Nós, que de verdade, compañeiros, compañeira, transmitido yo. O resto do grupo técnico incluído, noraboa. A seguir así. Gracias. Pois moitas gracias, Emilio, moitísimas gracias. Pechamos entón con Raico, outra das pezas incluídas neste Somos Nós. Lembrade que mañá tedes outra sesión de Lume na Palleira, a de mañá dedicada ás vosas peticións, ás 2 da tarde, na sintonía de Radio Galega Música. Pilotando o control técnico, don Gustavo Loncán, diante do micro, Emilio Españadero. Aquí quedades con Pede Boi en Lume na Palleira.